do mundo da súa experiencia vivida como mulleres de mediana idade, todo tipo de mulleres, e tamén gracias aos homes, porque esta loita non é posible sin todos os seres humanos, é dicir, mulleres e homes temos que estar xuntos e ir da man para reivindicar os dereitos de unha parte da poboación como somos as mulleres. Ben, hoxe é 8 de marzo, data que reivindica e simboliza a loita das mulleres na defensa dos seus dereitos laborais e a defensa da igualdade. O 8 de marzo do 1857, un grupo de obreiras textiles protestaron polas rúas de Nova York polas míseras condicións nas que traballaban. A partir desa data, sucederánse distintos movimentos de carácter similar protagonizados por mulleres. De novo en marzo do 1908, un grupo de mulleres traballadoras da fábrica Cotton de Nova York reclamaban a igualdade salarial, a diminución da xornada laboral e un tempo para poder dar de mamar aos seus fillos. Durante esa folga morreron máis de 100 persoas queimadas na fábrica. As teas que fabricaban estas mulleres que morreron queimadas por defender os seus dereitos eran de color lila ou violeta, de aí que esa sexa a cor adoptada polo feminismo como bandeira. No 1910, durante a segunda Conferencia Internacional de Mulleres Traballadoras celebrada en Copenhague, aprobouse a declaración do 8 de marzo como Día Internacional da Muller Traballadora. E xa no 1977, por fin, as Nacións Unidas declararon o 8 de marzo como Día Internacional da Muller. Co paso dos anos, tanto a evolución do movemento feminista como as reaccións institucionais fixeron, pois, que as reivindicacións só de carácter obreiro deran paso a converter o 8 de marzo nunha xornada na que se reclaman os dereitos de todas as mulleres en todos os ámbitos. Este 8 de marzo, como sabedes, de 2018, o movemento feminista convocou unha folga de mulleres, a que estamos chamadas a participar mulleres de máis de 57 países, para denunciar e protestar polos ataques que sufrimos polo simple feito de ser mulleres. A convocatoria internacional vai máis aló das discriminacións laborais, as diferenzas salariais, a precariedade dos traballos feminizados, ao acoso ou ás discriminacións por maternidade, súmanse tamén as agresións sexuais, a violencia machista e os asasinatos de mulleres. Celebramos a folga de mulleres do 8 de marzo para rematar coas discriminacións e coa violencia contra as mulleres. O Goberno Municipal de Cedeira apoiamos a folga feminista, a folga das mulleres, porque toda a loita contra a discriminación e a violencia machista, toda a loita pola igualdade real é tamén a nosa loita, das mulleres e homes que formamos a día de hoxe o Goberno Municipal. E sumámonos con esta concentración a todas as que se celebran ao longo do día de hoxe nos distintos povos e cidades do mundo. E pedímosvos a todas e a todos que todo reivindicado na data de hoxe non se quede só neste día. A loita pola igualdade e contra as discriminacións sufridas polas mulleres teñen que estar presentes no día a día de todas e de todos. Que todos os días sexan como hoxe, que todos os días sexan 8 de marzo. Nada máis e moitas gracias. Os actos, estou en tempo aí coa cabeza encollida porque non mover o vídeo. Hoxe pola tarde, ás 8 da tarde, temos na Sala Áncora unha mesa redonda para falar de nós, de mulleres. Estades invitadas todos e todos a ir e participar activamente nela porque creo que podemos
sacar cousas moi productivas de todo o que ali falemos e debatamos. Está tamén posta polas amas, fixeron as amas de casa, unha exposición na cafetería do auditorio con fotos de mulleres de todo o pobo, de mulleres actuais, que tamén vos invito a todas